como é imposible ser coherente e vivir cunha coherencia absoluta, pois xa está. Daquela eu saio aí e xa fago o que sexa, porque, bueno, como é imposible, non. Que pasa unha vez máis, isto é cansado, porque ti tes que buscar os teus puntos de coherencia. E naquelo no que podes ser coherente selo. Volvo co de ser contracapitalista ou anticapitalista. Vémolo. Eu agora teño un discurso anticapitalista moi bo de salvar o planeta e de non sei que, vou dar aí unhas charlas e vou nas cobrar a 1.000 euros. Non, vou nas cobrar a 1.000 euros. Porque, claro, necesito... Bueno, pois xa tes unha incoherencia. Pero agora hai unha incoherencia máis grande, que con todo este tema da espiritualidade, é dicir, o ser humano precisa ter fe en algo, precisa darlle un sentido á súa vida. A religión e a fe era unha cousa que sempre xa daba sentido, era unha moral común, separámonos diso, pero non atopamos algo que responda a unha moral que nos acolla a todos, e cada un vai probando o seu. Aquela vou ao mindfulness, ao yoga, que sei, fago 7 retiros espirituais, que eu con iso vou no atopar. O único que buscas aí é fe, darlle un sentido á túa existencia e pertenza. Non? E non deixa de ser unha religión. Así. E que pasa? Eu agora, porque a mí no verán, alguén que lle gusta moito isto, díxome, é que ti poderías estar nestes retiros contando estas cousas que ti contas. Eu agora podo ir a estes sitios, cobrar un diñeiro por dicir isto, que case sería falar contra estes sitios. É que é como... É que estamos en o que digo sempre, a xente está en rotondas que non teñen saída. Sí? E hai unha falta de autenticidade niso. Que eu non sei como se pode chegar á incoherencia, porque moitas veces di, si é ti agora, que eres moi fanático destes retiros, estamos aquí, estamos falando, estamos tomando algo, e ti crees que isto que eu digo que é unha grande aportación, pois xa está. Agradece ao universo esas cousas nas que ti crees, que me puxera no teu camiño, porque eu estou doucho gratis. Sabes? Porque, claro, ás veces digo, ata que punto, e cando ti crees que atopaches iso, que a outros lles vai axudar, sí? A mellorar, a reconciliarse consigo, a cadar esa iluminación, porque dá igual que lle chames iluminación, paz mental ou o teu lugar neste mundo, non? Eu agora penso que eu atopei e quero facer disto un negocio, que é o que está pasando ca espiritualidade, como boa religión. Eu atopei isto e eu agora quero sair por aí a contalo, e quero arreglarvos a vida, pero son 1.000 euros. Que isto, que moitas destas cousas veñen do oriental, fai moito sentido, porque nunca che dirían séculos atrás na India que ti sexas mestra vivindo na indixencia, porque claro, a túa dignidade humana tamén depende de poder estar. Pois eu vou ser a túa mestra e ti vasme
traer un queixo, ou non, o que sexa, ou vas estar comigo, e que estes modelos tamén hai xente que os está facendo agora, e ben feitos ou maravillosos, vas estar comigo, e vasme axudar no sostén da miña casa, cultivamos a horta, e comemos, e ti faz parte disto. Pues, igual no mundo que vivimos, en vilas e cidades, este modelo non funciona, vale, pois eu vouche cobrar, porque a mí pasan as facturas. Pero faise desde un punto de vista onde eu quero enriquecerme. E isto xa vai contra esas filosofías. Sí? Non hai nada real no momento que ti pensas en facer un negocio. Diso que ti crees niso e que pode axudar, xa perdeche, é dicir, xa caeches nunha incoherencia moi grande. E xa a túa cabeza non está pensando en facelo ben, na iluminación, en seguir avanzando ti e ser mestra. A túa cabeza está pensando en como facer rendible iso. E xa está. Quero dicir, aí xa fálame de contracapitalismo, fálame de iluminación, e fálame de salvar o mundo e salvar o planeta, pero ti o que queres é que no final do ano, de todo isto que ti faz, che sobre, pois para ir á India e facer uns stories chulos, porque ti eres máis espiritual que a min, que para iso és a miña mestra. E queres ir á India e nin sequera, xa non o faz desde esa forma introspectiva, e que queres ir porque ti sabes que isto para o teu negocio é bo. E no mundo da espiritualidade estáse caendo en incoherencias seguido. E eu digo, hai persoas que pasaron pola miña vida que ves o potencial, que ves que son xente que está insatisfeita e ten potencial. E que eu fixen camiños, chámalle espirituais ou chámalles de crecemento persoal, de facerme consciente que eu creo que lles poden servir. E eu puxen iso como se eu fose a mestra ao seu servicio dunha forma gratuita, onde ao mellor a miña compensación sería ver esa persoa mellor, feliz, máis consciente. Pero non funcionou. Pero é que ao mellor esta persoa paga os 1000 euros por marchar unha semana a non sei onde, facer unha cousa, porque paga os 1000 euros, busca unha pertenza, e, pois, unha vez máis, todo é superficial, todo é respira así, logo sinteste mellor, home, como non te vas sentir mellor? Un bo exercicio de respiración vaite facer sentir mellor. Aquel momento, mesmo esa semana toda que ti pasas divertíndote, sí, falando cousas, pois, ao mellor, máis persoais, que rascan un pouco máis que as que falas na túa vida cotiá, claro que te fai sentir mellor. Pero iso, quero dicir, é como a novena, para seguilo comparando coa religión, iso, como a novena, que vas 9 días alí, a noitiña á igrexa. Pero é que o teu traballo é diario. E chegar a esa coherencia require que todos os días vas tentar ser coherente, non máis das cousas que poidas, sí? E daquela que estás todo o tempo cuestionando todo o que faz. E tomas decisións. E a veces tes que ser incoherente e ti faz un traballo mental de acomodarte. Dicir, pois mira, eu hasta aquí cheguei ca coherencia e daqui para diante eu non podo. Non? Daqui para diante eu pois teño que facelo así, porque a vida é así, pois a veces estás nun traballo, eu deixei o mundo dos negocios porque bate ca miña moral. É dicir, se eu ter certos traballos,
é romper cunha ética, non? A moral é iso que a ti te move, non? Que ten que ver cos teus valores. E logo está a ética. A ética é decidir vivir pois en consonancia con que o que ti faz dite con esa moral. Hai traballos que sería romper a miña ética de vida. Pois mira, eu aquí non podo estar. Isto é unha decisión coherente. Pero eu teño estado en traballos que ainda tentas ser coherente e nun momento dices, mira, é que non é que a burocracia a mí non me permite. Pois por eso eu tomei certas decisións. Moi duras moitas veces, porque eu estou no mundo como os demais. A min, claro, por que non iba eu querer ganar 2.300 euros en vez de 1.300? E ao mellor atopar esa coherencia pasa por, en vez de pensar en como podo ganar os 2.300 sendo coherente, pensar en como podo vivir con 1.300, porque eu aquí sí que encontro que eu aquí podo vivir sin estar cada pouco traspasando os meus propios límites de ética de vida. Que dis ti, e para que queres ser tan? Pois non o sei. Para que quero ser? Non o sei. Quero ser. Quero ser esa persoa que ten uns valores que non quere estar pisando o seguido. De que me sirve? Porque a veces, para que che sirve? Para estar a justo. E volvo á espiritualidade. Pois mira, para a iluminación. Non sei, para chegar a vella é... Claro, porque diste, para que che sirve a ti estar pisando todo o tempo a túa propia moral, estar ignorando aquilo que te move? E volvo á espiritualidade, porque estás buscando algo que lle dea sentido á túa vida e na propia búsqueda xa rompes con cousas que son importantes para ti. Pois mira, que ao mellor a miña religión, a miña espiritualidade é pois vivir acorde con cousas que penso e pagar pois o prezo da exclusión, ou seja, a non pertenza, pagar con ese prestixio social, non? Ese prestixio social porque tes un traballo mellor.